O SAF, Servizo de Axuda no Fogar, é un servizo básico en calquera concello polas implicacións que hai detrás do mesmo. Estamos falando de persoas nunha situación de saúde vulnerable e dentro do SAF temos dúas modalidades. Dependencia, que son aquelas persoas valoradas pola Xunta de Galicia e que teñen adxudicado un determinado grado de dependencia, e a libre concorrencia, que son aquelas persoas que teñen algún tipo de limitación na súa autonomía, mais non pasaron por unha valoración de dependencia. O que estamos aportando, neste caso, a unha competencia que legalmente non é nosa, pero que moralmente estamos obrigados a prestar, ronda pois, o 50% no caso da libre concorrencia. O impacto que ten nun concello pequeno como o noso, un orzamento de 2,5 millóns de euros, pois é moi importante. Neste momento estamos licitando o servizo de SAF dependencia, a licitación do servizo, e anualmente ascende a tal as cantidades que estamos barallando agora a 170.000 euros, e deses 170.000 nos vamos a aportar o 36%.